CAFI Audiovisuais nace como ferramenta de axuda para a comunidade educativa na procura dunha aprendizaxe virtual de calidade. Alumnado, familias e docentes precisan contar cos recursos necesarios para manexarse ante os retos tecnolóxicos e metodolóxicos cos que nos estamos a topar nesta situación de pandemia. O proceso arranca ca detección das necesidades de todas e todos os implicados, cunha busca das mellores experiencias educativas e tecnolóxicas, co fin de reflectilas nun produto versátil, atractivo e eficaz. Damoslles a benvida á nosa canle. CAFI Audiovisuais.